Bueno, estamos na parroquia de Zobra. Eu sempre digo que, repito, que para mí é a zona máis fermosa da comarca do Deza, unha zona de valor ecolóxico innegable e que creemos que se ten que potenciar. Sempre foi a gran esquecida do Concello de Lalín, non de agora, senón de hai muchísimos anos. E bueno, estamos con veciños, estamos con xente que se preocupa desta parroquia, e nos imos intentar pois facer un traballo de que se poida recoñecer pois o seu valor paisaxístico, o seu valor turístico para facer os rutas de senderismo, bueno, un montón de cousas que queremos facer para potenciar o que eu digo que é a zona máis fermosa de Zobra. Luis está con nós, tira a nosa candidatura e que coñece moi ben a zona porque naceu aquí e está especialmente comprometido con este tema, non? Con esta zona, non? Outras que hai que mirar, o alcantarillado, as pistas, todo este cableado que é unha pena que contribúa ao feísmo. E bueno, pois vimos moito por Zobra porque nos gusta moito. Está aquí, e ten moito potencial. Unha zona dun inmenso valor pasaxístico e ecolóxico, pois ver este tipo de vertedoiros incontrolados que eu creo que ao Concello non lle costa nada pois recollelos, non? Unha zona de potencial turístico impresionante como ten esta parroquia de Zobra, para min unha das máis fermosas da comarca do Deza, por non decir a máis fermosa. E mirade como está isto, que non costa absolutamente nada recollelo en un momento, significa que hai pouco interese, non? É curioso porque estamos no corte xusto entre as provincias de Ourense e a de Pontevedra, en esta pista provincial que vai precisamente aquí a Espelleira, e vese a diferencia do asfaltado moito mellor na provincia de Ourense que na de Pontevedra, que xa a partir de aquí notase o corte perfectamente aquí na... Pero bueno, mal de todo non está.
alcantarillados que hai na parroquia de Zobra que non hai, son inexistentes. Están prometidos polo Concello de Tente, parece ser, non? Sí, hai uns cuantos anos que tiñan un proxecto, pero non acaban de facelo. É evidente que esta parroquia necesita un alcantarillado que está prometido e nós teremos a vontade de facer un estudio serio da posibilidade de facer. Sabemos que había un proxecto que estaba orzamentado, que querían que pagase a mitad da comunidade de Montes, a mitad do Concello. Pois nós, despois de falar con José Luis, falar con vecinos, sabemos da necesidade, e o que imos facer un traballo serio para ver a posibilidade de facer. Non imos facer promesas baleiras, en facer un estudio medianamente serio, pero non é moi normal que en pleno século XXI pois teñamos un sistema así de alcantarillado, unha parroquia que ten o potencial, sempre digo, turístico, pois para rutas de sendeirismo que, por certo, non están excesivamente ben marcadas, ou para turismo rural como é Zobra. E imos pelexar precisamente para que o potencial que ten esta parroquia que se vexa ben claro. O compromiso vai a estar en esa labora con xente como José Luis, que va a estar moi pendente de informarnos de todo o que este pasando, aparte de que viremos onde que faga falta aquí, non?